que nace dun proxecto, dun plan proxecta do Instituto do IES Chamos Solamas do Carballiño, que nace da implicación dos diferentes departamentos do centro educativo para dar unha visión contemporánea, unha interpretación contemporánea da figura de Chamos Solamas a través, fundamentalmente, dos fitos culturais e artísticos do Ribeiro, onde o alumnado do centro tivo a oportunidade de visitar e de revisitar eses lugares emblemáticos do traballo de Chamos Solamas, recollendo documentación e, sobre todo, facendo fotos e imaxes deses lugares. Este é un proxecto, polo tanto, que o que pon en valor é a figura do propio Chamos Solamas e a súa implicación na recuperación, no coñecemento e na difusión de lugares emblemáticos desta comarca. Bo día. Bueno, isto, en primeiro lugar, agradecer, porque é un día de agradecementos, porque unha exposición destas características dun grupo de alumnos que se poida ver nun museo destas características, temos que agradecer, por un lado, a dirección do museo, a Consellería e o Concello de Ribadeo por facilitarnos esta oportunidade. E a exposición nace, como moitas outras que facemos dende o IES Chamos Solamas, para tentar transmitir ao noso alumnado parte dese patrimonio, desa historia, en definitiva, desa cultura que parece que se nos queda un pouco olvidada e que para os rapaces mesmos supón a veces descubrir lugares que non sabían que existían, e a través deste proxecto que facemos ano tras ano en función das características nunha temática distinta, conseguimos chegar a un grupo de alumnos para que coñezan, neste caso, a figura imprescindible do Manuel Chamos Solamas. Como sabe todo o mundo, dalle nome ao noso instituto, dalle nome ao centro de estudos. Entón, iba por aí un pouco a idea. Estamos pensando xa noutros proxectos para este ano, pero descubriremos ao final, neste caso, este é o que nos importa, e nada máis aproveitar para felicitar estas festas.